Ao redor dun centenar de persoas participan estes días no primeiro Congreso Nacional de Protocolo e Organización de Eventos Deportivos que se está a desenvolver na Casa de Cultura e no Coliseo Noela. No cartel de convidados, destacadas figuras do deporte e da organización de eventos deportivos, como é o caso do patinador Javier Fernández, que entre outros moitos méritos ven de gañar a medalla de bronce nos Xogos Olímpicos de Inverno de 2018, ou o ciclista Óscar Pereiro, gañador do Tour de Francia. O alcalde Santiago Freire destacou a importancia que ten para a Noia poder albergar unha cita destas características. Pois supón unha proxección da vila non só a nivel local, senón a nivel autonómico, incluso a nivel estatal, porque temos que ter en conta que estamos a falar de figuras destacadas tanto no ámbito deportivo, no ámbito autonómico, no nacional e incluso a nivel internacional, como pode ser Javier Gómez Noia, Javier Fernández ou o propio Óscar Pereiro, que tivo no seu momento unha repercusión importante a nivel deportivo no mundo do ciclismo, pero que sigue tendo tamén unha proxección mediática importante. O Congreso chegará mañá xoves ao seu fin e para a clausura contarase coa participación de Javier Gómez Noia, Premio Príncipe de Asturias do Deporte no ano 2016 e 5 veces campeón do mundo de triatlón.